Hola, buenos días. Teño que facer un pequeno vídeo aquí porque estou me volvendo tolo, para que partaxedes un pouco a miña tolemia. Bueno, aquí estamos contemplando unha partitura de música medieval italiana do século XIV-XV e, como podedes ver aquí, está a clave de Do na cuarta liña e a clave de Fa na segunda liña. Isto de aquí, o romboide este, é o equivalente á redonda na música moderna. E, como podedes imaginar, esta de aquí sería o equivalente a unha blanca da música moderna. Pero, cando poñemos ao revés esta blanca, pois convírtese nunha redonda tamén, pero que vale 2 tempos e non 3. Isto non hai Dios que o entenda. E tamén esqueceume que, cando se lle pon a este rombo un rabecho pola dereita, pois convírtese nunha blanca, pero que vale 3 tempos e non 2.